O principiño atravesou o deserto e non atopou máis que unha flor. Unha flor de tres pétalos, sen importancia. "Bos días", dixo o principiño. "Bos días", contestou a flor. "Onde están os homes?", preguntou cortesmente o principiño. A flor vira pasar un día unha caravana. "Os homes? Coido que non existen máis de seis ou sete. Vinos hai anos, pero nunca se sabe onde atopalos. Lévaos o vento porque non teñen raíces, e iso debe ser moi molesto. Adeus", dixo o principiño. "Adeus", dixo a flor. O principiño subiu a unha alta montaña. As únicas que tiña coñecido eran os tres volcáns que lle chegaban aos xeonllos. O volcán apagado usábao de taburete. "Dende unha montaña como esta", dixo para si, "poderei ver todo o planeta e a todos os homes." Pero non viu máis que as puntas aguzadas das rocas. "Bos días", dixo o chou. "Bos días, bos días, bos días", respondeu o eco. "Quen es ti?", dixo o principiño. "Quen es ti? Quen es ti? Quen es ti?", respondeu o eco. "Sedes meus amigos, estou só", dixo. "Estou só, estou só, estou só", respondeu o eco. "Que planeta máis raro", pensou o principiño. "Está todo seco, aguzado e salgado, e os homes non teñen imaxinación, repiten todo canto se lles di. Na miña terra eu tiña unha flor. Ela falaba sempre a primeira." Pero sucedeu que o principiño, despois de camiñar moito tempo por medio da area, as rocas e as neves, descubriu por fin un camiño. E os camiños van dar todos a onde habitan os homes. "Bos días", dixo. Era un xardín cheiño de rosas. "Bos días", dixeron as rosas. O principiño mirounas, parecíanse todas a súa flor. "Quen sodes?", preguntou estupefacto. "Somos as rosas", responderon as rosas. "Ah", exclamou o principiño, e sentiuse moi desgraciado. A súa flor dixéralle que ela era a única da súa especie en todo o universo. E velaiquí que había 5000 todas parecidas nun só xardín. Si ela vira isto, decíase o principiño, sentiríase avergoñada, tosería moitísimo e finxiría morrer para escapar do ridículo. E eu tería que facer que a coidaba, porque si non, por me humillar a min tamén, deixaríase morrer de verdade. E seguiu dicíndose: "Eu coidaba que era rico porque tiña unha flor única e resulta que non teño máis que unha rosa ordinaria. Isto e os meus tres volcáns que me chegan aos xeonllos, un dos cales, ademais, ao mellor está apagado xa para sempre. Non fan de min un príncipe moi importante que digamos." E deitándose na herba, o principiño chorou. Entón apareceu o raposo. "Bos días", dixo. "Bos días", respondeu cortesmente o principiño, que se volveu, pero non viu a ninguén. "Estou aquí", dixo a voz, "debaixo da maceira." "Quen es ti?", preguntou o principiño. "Es moi bonito." "Eu son un raposo", dixo o raposo. "Ven xogar comigo", propúxolle o principiño. "Estou tan triste." "Non podo xogar contigo", dixo o raposo. "Non estou domesticado." "Ah, perdón", desculpouse o principiño. Pero despois de pensar un pouco, engadiu: "Que significa domesticar?" "Ti non es de aquí", dixo o raposo. "Que buscas?" "Busco os homes", respondeu o principiño. "Que significa domesticar?" "Os homes", dixo o raposo, "teñen escopetas e cazan, e é moi molesto. Tamén crían galiñas, só son interesantes por iso. Ti buscas galiñas?" "Non", contestou o principiño. "Eu busco amigos." "Pero, que significa domesticar?" "É unha cousa demasiado esquecida", dixo o raposo. "Significa crear vencellos." "Crear vencellos?" "Claro", dixo o raposo. "Ti non es aínda pa min máis que un rapaciño semellante a outros 100 000 rapaciños, e non me compres pa nada. Tampouco ti tes necesidade de min. Para ti eu non son máis que un raposo semellante a outros 100 000 raposos, pero se ti me domesticas, teremos necesidade un do outro. Ti serás para min único no mundo, e eu tamén serei para ti único no mundo." "Empezo a comprender", comentou o principiño. "Hai unha flor. Eu penso que ela me ten domesticado." "É posible", dixo o raposo. "Na terra vense tantas cousas." "Oh, non é na terra", exclamou o principiño. O raposo pareceu todo intrigado. "Noutro planeta?" "Si." "Hai cazadores nese planeta?" "Non." "É interesante. E galiñas?" "Non." "Non hai nada perfecto", suspirou o raposo. E despois, volvendo á súa idea, dixo: "A miña vida é monótona. Cazo galiñas e os homes cázanme a min. Todas as galiñas se parecen. E todos os homes se parecen tamén. Por iso abúrrome un pouco, pero se ti me domesticas, a miña vida estará chea de sol e coñecerei un ruido de pasos diferente de todos os demais. Os outros pasos fanme meter debaixo da terra, os teus chamaránme, como se foran unha música. Ademais, mira, ves aló os campos de trigo? Eu non como pan, para min o trigo é inútil, os campos de trigo non me recordan nada, e iso é triste. Pero ti tes os cabelos dourados, si me domesticas será maravilloso. O trigo, que é dourado tamén, traerame o teu recordo e gustarame escoitar o ruido que fai o vento entre as meses. O raposo calou e quedou mirando un bo anaco de tempo pro principiño. "Por favor", díxolle, "domestícame". "De boa gana o faría", respondeulle o principiño, "pero non me queda tempo, teño que descubrir outros amigos e coñecer moitas cousas aínda". "Somente se coñecen ben as cousas que se domestican", dixo o raposo. "Os homes non teñen tempo de coñecer nada, mercan todo xa feito nas tendas, pero como non hai ningunha onde se vendan amigos, os homes non teñen amigos. Si queres un amigo, domestícame". "Que hai que facer?", preguntou o principiño. "Hai que ter moita paciencia", respondeu o raposo. "Primeiro, ti séntaste un pouco lonxe de min, así, sobre a erva, e eu mírote polo rabo do ollo. Ti non me dirás nada, porque a linguaxe é fonte de malentendidos. Pero cada día pódeste sentar un pouco máis perto de min". O principiño volveu o día seguinte. "Fora millor que viñeras á mesma hora", dixo o raposo. "Si ves, por exemplo, ás 4 da tarde, desde as 3 empezarei a ser feliz, e conforme vai avanzando a hora, ireime sentindo máis feliz. Ás 4 sentireime axitado e inquedo para descubrir así o que costa a felicidade. Pero se ti ves a calquera hora, nunca saberei cando teño que mudar o corazón. Os ritos son necesarios". "Que é un rito?", preguntou o principiño. "É tamén unha cousa demasiado esquecida", dixo o raposo. "É o que fai que un día sexa diferente de outro día, e que unha hora non se pareza ás outras horas. Entre os meus cazadores, por exemplo, hai un rito. Os xoves bailan cas mozas do pobo. Entón o xoves é un día maravilloso. Eu vou paseando ata a viña. Pero se os cazadores bailaran cando lles dira a gana, os días serían todos iguais e eu nunca tería vacacións". Diste xeito o principiño domesticou o raposo, e cando estaba cerca a hora da despedida, o raposo dixo: "Ah, vou chorar". "A culpa é túa", díxolle o principiño. "Eu non che quería facer mal, pero ti empeñácheste en que te domesticara". "Claro, pero vas chorar". "Claro". "Entón pouco saíches ganando". "Sí, sí que gañei", dixo o raposo. "Gañei gracias a ti a cor do trigo". E logo engadiu: "Volve a mirar as rosas, comprenderás que a túa é única no mundo. Ven despois a dicirme adeus e descubrireiche un segredo". O principiño foi ver as rosas. "Vós non vos parecedes nada á miña rosa. Vós non sodes nada", díxolles. "Ninguén vos domesticou. E vós non domesticastedes a ninguén. Sodes como era antes o meu raposo, un raposo semellante a outros 100.000 raposos. Pero eu fíxeno amigo meu, e agora é único no mundo". As rosas estaban moi molestas, e o principiño aínda lles dixo: "Sodes fermosas, pero estades baleiras, ninguén sería capaz de dar a vida por vós. A miña rosa, se non se fixa un nela, podería parecer igual que vós, pero ela sabe que é máis importante que todas vós xuntas, porque a reguei eu, porque eu a metín no fanal e abrigueina do vento, e porque lle matei os vermes, salvo dous ou tres que deixei pa que chegaran a bolboretas. E porque moitas veces escoitei as súas queixas e as súas louvanzas e aínda tamén o seu silencio, en fin, porque é a miña rosa". E volveu para se despedir do raposo. "Adeus", díxolle. "Adeus", dixo o raposo. "Velaiquí o meu segredo. É moi simple. Somente se ve ben co corazón. O esencial é invisible para os ollos". "O esencial é invisible para os ollos", repetiu o principiño para non se esquecer. "É o tempo que perdiches con ela o que fai a túa rosa tan importante". "É o tempo que perdín ca miña rosa", repetiu o principiño para se acordar. "Os homes esqueceron esta verdade", dixo o raposo, "pero ti non a debes esquecer. És responsable para sempre daquelo que domesticaches. És responsable da túa rosa". "Son responsable da miña rosa", repetiu o principiño para se acordar.